31 de diciembre do 2006, o día empeza. Vou cortar o pelo, tomar un viño cos colegas, cenar coa familia e ter outro fracaso intentando comer as uvas. Parece que o ano non vai empezar con bo pé. Dúchome, poño o traxe, boto a mellor colonia que teño, comina no pelo, doño un beso á familia, collo as chaves do R5 e poño o rumbo a Soutelo, decidido a cambiar a miña suerte. Pasan as horas da noite e nada cambia. Pero, de repente, unha estrela ilumina a miña noite. Quen é? Hoxe, xa o sei. Miña futura muller. Podo contar mil historias contigo, mil viaxes, mil caricias. Pero o que máis me gusta contar é que antes chamábate nena e agora chamote miña muller. Agora, 30 de xuño do 2018, repites a mesma historia. Poñer o traxe, comina, colonia, pero esta vez xa vou coa suerte da casa. E recorda, cariño, construir un castillo ou un avión, pero construir unha vida xuntos mola mogollón. You're lost at sea, then I'll command your boat to me. Quero darche as gracias por todo o que me deches durante estes 11 anos. A túa compañía, o teu apoio, a túa comprensión e por contagiarme esa pizca de locura que tanto me fai rir. Non imagino a miña vida sin as túas cancións inventadas, os teus bailes diante do espello, sin que me organices un furancheo en cero coma, sin que me sorprendas con novos inventos que eu non visualizo, sin que me digas ven cochar conmigo ou sin que me organices un viaxe nun minuto. Sei que xuntos nos esperan cousas maravillosas e quero ter os ollos ben abertos para non perderme nada. Gracias por compartir a túa vida conmigo. Do you think that you could find a way to stay with me?